O peche da pescaría da Sardiña decretado a pasada medianoite suporá un duro golpe para os preto de 150 cerqueiros galegos que dependen desta especie como soporte principal da actividade. Dende onte tan só están permitidas as capturas accidentais que non poderán supoñer máis do 15% do total das especies peláxicas descargadas por cada barco, polo que a única opción para seguir dedicándose á especie é comprarlle cota á flota que faena no Golfo de Cádiz. A verdade é que deixanos cunhas capacidades limitadas de captura noutras especies. É certo que as especies das que dispoñemos aínda de cuota pois non están chegando á costa para poder capturalas en cantidades importantes, e a verdade é que nos están pois está afectando porque as posibilidades de pesca son limitadas. Neste caso a sardiña, que ademais é unha especie que comercialmente ten moito tirón, que ademais é unha especie señeira de Galicia nas capturas, sobre todo no seu consumo en fresco, e neste momento, pois claro, pois a verdade é que negativamente ese corte prematuro das capturas dirixidas e que nos deixa cunha posibilidade de captura que só nos permitiría realizarse se fai con un intercambio ou unha cesión de pesca desde o Golfo de Cádiz, ou ben si repartimos ben as capturas, as posibilidades de captura que quedan, que esperemos que se esgoten na súa totalidade facendo unha boa xestión para evitar perder un solo kilo de sardiña daqui a final de ano. Dende a Xunta apostan, como veñen facendo nos últimos anos, por un incremento da cota ante os signos de recuperación do stock da sardiña. Levamos facendo esforzos nestes últimos anos, pedindolle ao Ministerio, e sabemos que están tamén traballando nesa posibilidade de ampliación, pero que depende de dous factores fundamentales. O primeiro traballo que faiga o IEO e que faiga neste caso o Ministerio, facendo valer eses informes positivos que temos do estado do que comproban os pescadores no mar todos os días, que é o estado do recurso e a presencia importante deste recurso nos nosos espacios pesqueiros, pero tamén do informe que teña que facer o ICES, o Instituto que ten que facer os informes que teñen certo carácter vinculante para o establecemento desa cuota, que normalmente salen sobre novembro ou decembro, e que neste caso teñen anunciado para o 14 de novembro, e agardemos que plasme esa melloría do estado do recurso que se ven plasmando ano a ano,